Imos cunha información deportiva. O Puebla suma 7 fichaxes para reforzarse no seu regreso á preferente. O equipo formalizou tamén renovacións, polo que se continuará coa esencia do proxecto encabezado por Chofri. Hai pouco máis dun mes rematou unha temporada para o recordo do Puebla Fútbol Club. O equipo confirmou o seu ascenso a preferente semanas antes de finalizar a Liga, grazas a unha campaña sobresaínte na que gañou 27 partidos, empatou 3 e perdeu 4. Foi o líder indiscutible do grupo 5 da primeira Futgal e agora xa mira cara a vindeira campaña na que regresa a preferente, tempada na que haberá algún rostro novo na alta. Cando o entrenador e máis o director deportivo Pepe empezaron a planificar xa esta temporada que vai empezar, pois ao principio nadie quería marchar, todos querían renovar aquí, e de feito hai algún que incluso propuxo que seguía, inda que lle tuviéramos que baixar un pouco o sueldo, que eles querían seguir aquí. Claro, nós temos un tope salarial para todos, hai unha cantidad determinada, dai non se pasa. Xa seas moi bo ou seas moi malo. Entonces entenderon eso desde o primer día e, bueno, aceptaron e, bueno, de feito quedou o 70% casi da plantilla. Hai 7 fichaxes, que estamos moi ilusionados con eles, pero, bueno, agora tamén é unha competición diferente, onde hai máis categoría, hai máis nivel. E aínda están pendentes de coñecer en que grupo competirán nesta 25-26. Xa se formalizaron a meirande parte de renovacións, as que se lle suman a incorporación de 7 xogadores, que estarán todos dirixidos un ano máis por Chofri. Fichamos a Juan, o portero que ven do Boiro. Fichamos a Jorge Torrado, que é un lateral do Unión, lateral izquierdo do Unión. Fichamos a Pablo Pérez, central que ven do Cidade de Ribeira, que xa estuvera con nós moitos anos. A Xenxo tamén, que é un lateral do Cidade de Ribeira. Fichamos a Óscar Muñiz, que ven do Compostela de División de Honor, tamén centrocampista. A Pedro Moraña, como ti dices, do Sigüeiro. E o último pois foi Avi, que estaba no Ribeira e no Boiro, estuvo na mesma temporada, estuvo co Ribeira, co Cidade de Ribeira, despois foise para o Boiro, despois volveu para a Cidade de Ribeira. Unha plantilla chea de talento a que se lle suma máis aínda, todo para dar un salto de calidade no regreso á preferente. A zona máis reforzada foi a defensa, logo da baixa de centrais do nivel de Julián e Fofo. Despois no medio campo tamén se conseguiron xogadores de moito nivel, xóvenes, que é o que nos interesa. O máis importante é que en este momento, pois, dos 22 xogadores que hai agora en este momento, pois deben de ser o 70% do Barbanza. Non é dicir que son da Pobra, non, son do Barbanza. Da Pobra hai 2 ou 3 e o resto son todos de Noia, Boiro, Ribeira. E salvo sorpresa, dá por finalizado o mercado de fichaxes do Puebla. Salvo que haya un xogador que lle interese moito ao entrenador e máis ao director deportivo, pero polas noticias que eu teño, pois que creo que xa está rematada a plantilla, porque xa en este momento son 22 xogadores, moitos máis non pode haber, pois despois xa sabes que empezan os problemas, o que menos xoga, empezan a enseñar o morro, entonces, bueno, aparte que este ano xa en preferente xa podes meter en ata hasta 18 xogadores, cousa que o ano pasado eran 2 menos, pero bueno, de todas formas, tampouco podemos ter un equipo de moita xente. Logo de 3 anos na primeira Futgal, o Puebla conseguiu o tan ansiado ascenso a preferente, polo que volverá a verse as caras con rivais da entidade do Cidade de Ribeira. Eu supoño que será un dos derbis que habrá, que non supoño que se fan como fixeron este ano, meteron a todos do Barbanza a xogar na provincia de Pontevedra, supoño que para o ano, se está o Ribeira, pois iremos todos para o mesmo grupo, tanto se vamos para o grupo norte como se vamos para o grupo sur. Supoño que non nos separarán. Pero, bueno, como eso ainda está sin determinar, que outro día preguntei na federación, ainda estaban pendientes de que se solventaran todas as promocións de ascenso. E, bueno, hasta se dou a casualidade que todos os que ascenderon son da provincia de Pontevedra. Entonces, non creo que haya tampouco moito hueco para ir para Pontevedra, igual xa quedaremos, pero, bueno, eso, teno que decidir a federación.
Agora é tempo de descanso para os xogadores e o equipo técnico, pero xa hai data de regreso ao verde para comezar a pretemporada. A finales de xulio. E xa despois, no mes de agosto, xa empezaremos cos partidos de pretemporada, que ainda máis queremos saber se disputamos o trofeo Condesa de Fenosa. Bueno, pois teñen que ir ahora, unha vez que xa se normalice todo, xa cas promocións ou eso, empezando a buscar partidos de pretemporada. Unha vez que saiban en que grupo disputarán a preferente na temporada 25-26.